Moi bos días. Estamos nun momento tan delicado da historia que non podo deixar de facer un comentario a estes noxentos titulares da Voz de Galicia. Primeiro de todo, que un xenocida, un pederasta, terroristas, como Estados Unidos e Israel, ataquen unha posición que defende o dereito internacional como é a de Pedro Sánchez, é sintomático de que a que intereses serven. Que estén defendendo e xustificando que Donald Trump, o psicópata máis grande que tivo Estados Unidos como presidente, amenace a España e, por tanto, a Unión Europea, que xa salieron en defensa de España, pois é sintomático de a que intereses serve a Voz de Galicia. Pero vamos máis alá. Irán entierra a las 100 niñas muertas en la escuela bombardeada por erro. Non foi bombardeada por erro, non son 100 nenas, son 168. E este é o modus operandi que ten o Estado sionista terrorista de Israel e o Estado terrorista de Estados Unidos. E estamos outra vez nunha situación na que en 2003, cando nos venderon aquelo das armas de destrucción masiva, e o PP saliu e o señor Aznar se fixo a delirante foto das Azores. Agora, o señor Feijóo, en vez de ser patriota e defender o seu país e os intereses do seu país, sale a favor dos intereses de Trump e de Israel. Alemania seguindo a súa dinámica histórica xenocida, porque xa non é o primeiro xenocidio que defenden e que levan a cabo. Pero que, ademais, estamos nunha situación na que a ONU está totalmente en crise, a Unión Europea está quebrándose, as defensas económicas, incluso militares de Unión Europea se van ao tacho, e, mentras tanto, China e Rusia están observando, frotándose as mans, porque van a ser os grandes beneficiados de todo isto a nivel mundial, sobre todo China. E, mentras tanto, quen paga o pato? Aqueles que non están no poder, aqueles que non son os que están azuzando os tambores de guerra. Porque o señor Feijóo, ou todo o seu séquito, ben seguro que non mandan os seus fillos ao frente. Ben seguro que van a estar escapados se en algún momento estes psicópatas empezan a bombardear Europa. Cuidadiño co que defendemos, e de novo, non a guerra.